città, a chi serve, comici grande, galego e pez. Esta manifestación é para mostrar a disconformidade da CIGA en contra do Convenio Estatal de Seguridade pola súa asinatura o mes pasado por parte do UST de uso. Entendemos que solamente hai unha fórmula que sexa capaz de resolver os problemas deste sector en Galiza, que é a do Convenio Galego de Seguridade. Con esta manifestación tamén queremos promover agora para as eleccións sindicais que se traballe, que se animara a xente para conseguir máxima representación nesas eleccións sindicais para conseguir o noso obxectivo, que é a negociación dun convenio galego. Decir que co Convenio Estatal de Seguridade que se asinou o mes pasado, o único que se conseguiu foi dar pasos atrás. Pasos atrás tanto en materia de condicións laborais, en materia económica, porque o que asinaron foi unha consolación salarial dos anos 2009 e 2010, e incrementos ridículos para 2011 e 2012. Esa non é a forma de negociar, non pode existir a imposición da patronal que hubo durante dous anos amparándose na crise para agora asinar un convenio totalmente lesivo para os traballadores e traballadoras. Por iso, nos desde a CIGA, que entendemos que o único solución para que isto mellore, que isto cambie, pasa pola negociación dun convenio galego. Sindicato estatal, cómplice da patronal. Hoxe, como sabedes, iniciamos xa, sabíamos iniciar fai tempo, pero hoxe con máis forza, vamos a empezar a campaña polo convenio galego. Sabedes que agora neste ano veñen as eleccións sindicais. Temos que facer o máximo esforzo, temos que traballar, temos que convencer aos compañeros e compañeiras de que a única solución para acadar o noso obxectivo do convenio galego é que a CIGA teña máis representación. Temos que ter máis representación para conseguir dunha vez a negociación dun convenio galego. Ese é o noso obxectivo. Por iso, a partir de hoxe, vamos a traballar, vamos a seguir traballando, vamos a conseguir máis representación para que ese obxectivo sexa unha realidade, conseguir o convenio galego. Grazas a todos e todas por estar aquí. Adiante e loita! Aquí, aquí.